Estamos preparados ya. Estamos preparados, sabimos a carreiriña coa bandeira verde, polo tanto a primeira das 4 grandes finais desta tarde aquí no circuito. A 8 voltas, sí que momento decisivo, campeonato galego. Estamos cos babies, estamos cos máis pequenos, cos de menos de 1.600 centímetros cúbicos. Velai vemos na primeira liña da grella de saída a Esteban Serrano, a Celestino Iglesias, Alberto Varela por detrás, acaba de dar a saída esta proba, veremos como negocian esa primeira posición para Celestino Iglesias, parece que Celestino tocándose ahí con Esteban Serrano, máxima emoción, Serrano Iglesias e por detrás Varela. Sí, se ha perdido unha posición tamén aquí nun toque, non? Na primeira curva parece. Aí estamos na primeira posición vendo a Celestino Iglesias Duarte comandando ese pelotón de 16 vehículos de menos de 1.600 centímetros cúbicos. Estamos na gran final, aí están funcionando a tope os limpia parabrisas, hai moita poeira nas lunas, nos cristais, nesa parte frontal que non deixa ver os pilotos, pero de momento estírase o grupo e aí está a primeira posición para Celestino Iglesias. Pero bueno, hai carreira, hai carreira porque bueno, realmente Esteban pois creo que vai a partir de aí das terceira volta que vai levar un ritmo forte. Agora na primeira pois vai con moita cautela porque o circuito vexo que hai unha saída falsa, non sei a que número. Pois vamos a verlo agora cando pasen pola liña de meta. Estamos na gran final, menos de 1.600, primeira posición, aí está Iglesias, segunda para Serrano e aí estaba esa terceira e cuarta praza, como dicía Jesús, hai carreira. Pois Esteban Serrano. Pois saída falsa. Pois que pena. Pois que pena. Esteban Serrano, un minuto e prácticamente di adeus ao podio. Acabouse. Nin sequera en 8 voltas pode recuperar. No, nada. Nin optar a terceira posición, cuarta, imposible. Veremos cal é o posto final de Esteban Serrano, que hai que engadirlle finalmente un minuto. Un minuto en este circuito é unha volta perdida. Pois volta Eso perdida. non hai quen o recupere. Eso non o recupere ninguén. E aí estábamos vendo a saída, como se tocan, que apaixoante a negociación desa primeira curva, como se sai un chisquiño por fora aí, Chipi, Javier Candal, e aí toda a poeira nesa arañeira de coches, dando ollo porque se está abrindo moitísimo e acaba de perder ollo trompo porque está tocoulle a Tino, Celestino Iglesias fora de competición, se non consegue recuperar Esteban Serrano, que está na primeira posición, pero cun minuto de penalización. Vaya emoción máxima nesta gran final. Vai a tirar con todo, Sí, pero non fai nada, vamos a ver. Desde o momento que tes unha salida falsa, si a viu, que tamén pode ocurrir, pode acontecer que non se enterara nin que tuvo unha saída falsa, porque realmente pois vas no que vas. Demasiado centrado. Creo que Celestino conseguiu volver á competición, E non te enteras, porque se realmente se enterou de que levaba unha saída falsa, esa maniobra pois casi non há lugar. Non sei en que posto, pero Celestino volveu á competición, el líder da proba, pero é un líder ficticio porque Esteban Serrano aí o teñen en primeira posición, ten un minuto de penalización e polo tanto vai estar na parte traseira do grupo final e veremos o paso por esta terceira volta para un total de 8, como se desenvolve a carreira. Primeiro, como dicíamos, Esteban Serrano, pero o que comanda a proba é o segundo, que non ten ninguna penalización. Aí está Alberto Varela pasando nesa posición. Alberto Varela, que era o actual líder do campeonato galego. E pareceume ver a Hitor Pico en terceira posición, pode ser? Pois sí. Vamos a ver. Eu penso que sí. Teño a sensación de que era Hitor Pico que pasaba en terceira posición, polo tanto, sería o segundo clasificado agora nestes momentos na gran final de menos de 1.600 centímetros cúbicos. Tiña unha dúda e aclarina ahora, que foi un preaviso, que ao final lle dio unha salida, a salida falsa, é un preaviso. Pois entrou unha dúda, por eso me levantei, que non vira ben. Confirmado, entón non hai penalización dun minuto. Non hai penalización, vamos a volver a maniobra. Claro, é que eu agora unha vez que vin a maniobra, e aquí me extraña moito que se tiña unha salida falsa, que esa maniobra se dira nada. Pois vai dominar de principio a fin. Esteban Serrano está dominando a carreira, pero cunha autoridade absoluta. Que corra. Pois era un preaviso simplemente, así que non hai minuto de penalización. Está pasando Esteban Serrano agora sí como líder da proba en primeira posición, segunda praza Alberto Varela.
na terceira praza, eu creo que era Rubén Gil Iglesias. Rubén Gil Iglesias na terceira posición. Xa temos, polo tanto, os postos do Caixón, Serrano, Varela, Iglesias. Bueno, nós tivemos metendo a presión, tivemos metendo emoción o asunto. Sí, aí metimos emoción, por lo menos. Demasiada. Cando chega a casa ves a proba grabada, sí. Vai dicir, pero estes meteron un minuto de penalización por un simple preaviso. Estes aprendices. Pois aí está o líder, aí está o que comanda esta gran final da proba de menos de 1600 centímetros cúbicos. Esteban Serrano Varela marcou a pole, vai en primeira posición, superando xa o Ecuador desta final a 8 voltas. Aí temos a Esteban Serrano pasando novamente pola liña de meta. A terceira praza para Rubén Gil Iglesias. E vai haber unha pelesa moi forte por subir o Caixón nesa terceira posición. Nesa terceira posición, sí, era o que estaba mirando. Pero bueno, de todas formas, tampouco está todo feito. Gabriel Serrano non se pode tampouco dormir porque detrás leva o actual líder do campeonato galego. Entonces, teño moita curiosidade por saber o número 5, Celestino Iglesias. Como quedou despois desa semisaída de pista. Enfadado seguro. Seguro enfadado, pero veremos como conseguiu volver, en que posto está. A ver se vemos pasar ahora por línea de meta, lo que van a volver a pasar todos os... Aí está Serrano, Alberto Varela Añón. Pois non creo que o vexamos, porque se non me equivoco o coche que está aquí na baixada despois da Torre 10, sí, o que está aí a man esquerda parado. Sí. É probable que tuvera problemas despois do golpe. Sí. Sí, aí está o coche parado. Aí o vemos parado, sí, señor. Bueno, pois polo tanto, unha mágoa, o segundo mellor tempo desta gran final de menos de 1600 centímetros cúbicos eliminado. Mentres estamos vendo aí a Chipi, a Javier Candal nas primeiras posicións, logo do paso un máis por liña de meta. Estaba claro que Chipi va a estar aí tamén, como... Sí, porque en este circuito vai moi ben, é un piloto experimentado, ¿no? Está claro. Pues mira, Iván García, que leva o coche destrozado coa defensa colgando na parte frontal. Pois Esteban vai agora sobrado, Están pasando o resto de pilotos. Estamos moi pendentes de Esteban Serrano, seu paso por liña de meta. Atención a terceira plaza tamén, atención. Aí estamos vendo a Iván García o coche moi danado. E vamos a ver as tres primeiras posicións. A primeira moi clara, Esteban Serrano pasando por liña de meta. Pero aí está a segunda, Alberto Varela. A terceira, Rubén Gil. Eses son os que van a subir o Caixón desta gran final da 73 edición. De momento. Aí está. Hasta que non baixe a bandeirola. Con que autoridade está Esteban Serrano Varela comandando a proba prácticamente de principio a fin. Sería unha mágoa que realmente el fixera o que é unha saída falsa. Que eso fastidia. Que pasa que eu vin o número 19, era un aviso. Bueno. Un avisiño. Ahora xa para a próxima van, cando lle enseñen, nos van tamén intentar girar para aquí para que nos cuidamos ver. Para que como podes ver, hai algunha influencia aquí. Algo manda aquí Ernesto. No. Pois ollo, porque a última volta, porque está a piques de entrar en liña de meta como primeiro Alberto Serrano. Aí está, gañador da proba. Esteban, moi ben. Esteban Serrano. E a segunda posición, Alberto Varela. A terceira, Rubén Gil Iglesias. Pois este é un bo resultado para Alberto Varela tamén, Fantástico, Aquí hai igual que Antón Muiños, o piloto leva unha alegría, pero o pai non leva menos. Sí. O que pasa é que o pai podía levar por partida doble, porque ten despois en máis de 1600 a Gabriel, que é un candidato tamén a... Despois dá gusto o ben postos que levan sempre os coches, os ben arregladiños que os levan, sempre moi cuidados de estética, moi arregladiños. Dá gusto o que traballan por esta especialidade tamén.
Entrando Iván García, que ten o coche pois moi danado despois de Anduvo en algunha batalla, seguro. algunha guerra. Sí, sí. Aí nesta gran final, a verdade é que non defraudou en absoluto. No, que estuvo entretenido. Estuvo entretida, sí. E sobre todo Esteban Serrano Varela con moitísima autoridade de principio a fin, dominando a proba. Magua non poder ver ese man a man con Celestino Iglesias. Sí, foi unha pena, sí. Porque esa saída cando ia liderando a proba prácticamente, bueno, liderando a proba non, sí. Pensábamos que lideraba a proba pola penalización, pero en realidade iba Tino de segundo. Bueno, foi un lance de carreira que esos lances acontecen, tamén se dan moito. Esa é unha curva moi propicia a que eso que a curva anterior a entrada en meta. Sí. Chegas moi rápido, fas unha curva dereita, fas moito apoio, e con nada que che toquen un pouquiño, non digo queriendo, ni mucho menos, pero con nada que che apoyen un pouquiño, cos pesos xa te botan fora, e nesa curva a parte exterior está moi solta toda. Aí chegas con moita inercia, Claro, entón lévate para fora. E agora veremos aquí os coches, porque os meterán todos no parque pechado xa, como xa non teñen que correr máis, pois... A partir de agora, os coches aquí non se lle poden tocar. Ahora non se lle pode facer nada aos coches. Quedarán aí os coches en capilla, hasta que realmente logo despois os comisarios técnicos pois poidan botar algún tipo de... poidan querer facer algún tipo de verificación por calquera anomalía que poidan ver. Porque aquí temos unha cousa, aquí estamos falando de que a carreira non acaba hasta que baixa a bandeira de cuadros. Realmente non acaba hasta bastante máis tarde de que baixa a bandeira de cuadros. Hasta que os comisarios deportivos cerran a libreta. Efectivamente, porque eu, por exemplo, se estou competindo ahora, eu penso que un rival meu leva algo que o mellor non está dentro da homologación en regla, ou podo ir aos comisarios e dicirlle, mira, quero reclamar isto ou calquer lance de carreira que ao mellor inclusive no momento dado nós non catamos. Aquí sí que catarían as cámaras, casi seguro. Pero vamos ao caso de que a carreira termina cando realmente os comisarios deportivos firman a ata e acabou a carreira. Estaba vendo un pouco o que se dicía na previa. Alberto Varela, que chegaba como sólido líder a esta proba, acabou en segunda posición. Falábase tamén de Dani Castro, de Marcos Molinos, de Marcos Naya, pero poucos falaban nas quinielas de Esteban Serrano. Podemos cualificalo dunha sorpresa ou os especialistas xa contabades? Para mí non é ninguna sorpresa. Non é sorpresa. Esteban para mí nada, o sea, Esteban é un rapaz rápido, un rapaz novo, ten coche. Aí o vemos. Sí, pero sí é un rapaz de Carballo, pero vai moi deprisa, sí. Sí que non tuvo moitas suertes en algunhas carreiras, pois anduvo sempre aí con algúns problemillas, pero sí aí que temos ese saúdo. Imos escoitalo. Esteban Serrano, seus incondicionais. Esteban, unha primeira impresión da carreira, onde tuveches esa loita nas dúas primeiras voltas con número 5, con Celestino. Ao final un erro que tivo el aquí nesta curva precisamente, abriuse demais, ti aproveitache no interior. Coméntanos, como che pareceu a carreira? Que foi? Como foi? A carreira foi moi bonita, ainda que non se abriu, ganeira, pero gustaríame igual acabar detrás dele. Un día que el non teña fallo. De todos xeitos, así, vamos a ver, sabe ben a carreira, pero gustaría que fose máis disputada porque a victoria tería máis mérito, ou non? Si, gustaríame máis que correr a Chinín, que hoxe en día apreta moito, é un piloto contra o que me gusta moito correr. Pois aquí temos as verbas de un Gabriel Serrano. Moita deportividade, non? Claro que el efectivamente se sinte como que efectivamente que debido a un problema que tuvo Tinin que se puxo primeiro, que non lle importaría quedar segundo quedando Tinin. É moi importante todos que xa desde xóvenes, o sea, que sean bons pilotos, pero que haxa esta camaradería é moi importante, non, nas carreiras, e ao final hoxe lle pasou a un toque, mañán lle pode pasar a outro, pero teñen que saber que son rivales, pero son compañeiros, son deportistas, non? Eso é moi importante. Eu admiro as persoas que son competitivas, pero que sean deportivas. Efectivamente, que cando baixes do coche se dá a man e se reconoce cando un foi mellor que a ti, está ben e non pasa nada, isto é así, non? Son carreiras. E sobre todo un rapaz novo, cando acaba de acabar unha carreira a 8 voltas, coas pulsacións moi arriba. Arriba de todo, e ter o sangue frío de decir, bueno, está moi ben o triunfo, pero tamén hai que valorar aos rivais, non? Aí o señor Castro aí, concelleiro do Ayuntamiento de Arteixo, entregándolle a Candal. A Candal, un clásico. Dixemos que iba a estar aí está Chipi, sí señor. Javier Candal Fuentes, Chipi, aí está, recibindo ese trofeo.
E aí vemos con quen falábamos antes, ao presidente da Peña Autocross de Arteixo, a Paco Fraga. Aí está Ni Castro de Carballo, que eu tamén o puñía arriba, pero claro, con tanto... É que o autocross é tan difícil, a ver, evidentemente os nomes que baraxamos todos son os que evidentemente están arriba, pero é unha especialidade tan imprevisible que al final, pois eso, quen sabe. Aí va el tercero. Rubén Gil. Rubén Gil Iglesias, Que se terceiro iba para o segundo posto, non? O sea, clasificado. Ya quería subir a segundo chanzo do Caixón. E aí o temos merecidísimo. isto é algo que cuida moi ben tamén a Peña. A entrega de trofeos e todo isto sempre o cuida moito. O segundo clasificado, dorsal número 6, Alberto Varela Añón. O segundo clasificado. Está tamén moi traballada esa segunda praza. Unha enorme carreira tamén, unha enorme final. O alcalde de Arteixo que lle entregou aí o trofeo. E imos co primeiro xa, co gran triunfador. Acabamos de escoitalo, vamos ver como sube Esteban Serrano Varela a parte máis alta do Caixón. Aí está o trofeo. Que vai estar de festa agora, que é de Carballo. Sí, está no San Xoán, non? Bueno, esos pais de Coristanco, non? Non son da parte de Coristanco. Non sei se Serrano vai... Aí está, fíxate o toque. Realmente tampouco fixo. Confirmábamos o que antes, el chegou e non tuvo, non ten non maneira de parar. Non o podes parar, claro. Que vas a facer? Quizáis cerrouse tamén por iso chega a tocarse. Poderían os xuíces atender algunha reclamación? Nada, ese lance de carreira para nada. É un lance de carreira sen máis e non hai moito que dicir. Un lance que hoxe saliu el favorecido, mañán pode seguir por claro, mañán lle pasa de outra maneira, é que eso un día tocas ti, outro día tocan xa ti, é o que ten esta especialidade, non que tan, repito, que se o dixen 2 ou 3 veces, tan o sprint, tan que hai inmediatez de contacto, sí. claro. Pois que corra o champán logo de baixar do Caixón os 3 primeiros clasificados nesta gran final de menos de 1.600 centímetros cúbicos. Primeira posición Esteban Serrano Varela, segundo Alberto Varela Añón, terceira praza para Rubén Gil Iglesias. Unha pausa e axiña regresamos desde aquí, desde o circuito José Ramón Losada de Arteixo. Por Fiesta e o número 9. Pois xa coñecemos os gañadores da primeira final, a de menos de 1.600 centímetros cúbicos. Imos coñecer os participantes e os gañadores na final de máis de 1.600 centímetros cúbicos. Belai os teñen Gabriel Serrano, Celestino Iglesias, Mariano Suárez, John López, Adrián Tojeiro, Mario Ríos, Diego Concheiro, Esteban Cotón. Son algúns dos que estarán nesa grella de saída nesta gran final de máis de 1.600 centímetros cúbicos. Apuntaban na previa Tino Iglesias, o vixente campeón, como un dos favoritos, pero logo aparecían outros habituais do campeonato como Mariano Suárez, Mario Ríos, Gaby Serranos, John López, Michael Cotelo. Apostamos por... Pois vai estar difícil, porque eu estou vendo aquí a clasificación de como vai ahora mismo o campeonato e temos a Gabriel Serrano con 123 puntos e Celestino Iglesias con 123 puntos. Mediada tempada, polo cual, pois non sei. Ti que dis? Eu aquí casi aposto por Serrano. Sí, non? Sí, creo que Serrano que aquí que debía de ganar. De tener un puntiño máis. Pasa que Tino ten un bo coche. Pois Tino, aparte que corre todo o que hai. Tino é un gran piloto. Teño que dicir a favor de Tino, que en este caso xoga en contra, que a Tino non lle favorece a relación peso-potencia. Tino Iglesias é un home, digo un home con todas as palabras, porque estará cerca dos 100 kilos. Aí. Sí, cerca ou estará. Aparte que é unha persona alta, sí, é unha persona corpulenta. É un gran home en todo o concepto da palabra. Entón isto, o que é a relación peso-potencia en este tipo de coches onde o peso e a potencia pois prima, non favorece. Gabriel pois é un virulillas. É igual que o irmán. No bo sentido da palabra, Sí, tamén de claro. cariño, entón que a relación peso-potencia lle pode perxudicar. Pero teñen aquí a Mariano, un clásico, Mariano Suárez, o de Coristanco, sí. que é un peleón. E tamén hai aquí outro que chamamos o abuelo,
Mario Ríos. Iba a comentar, Mario, que está Mario todas, Ríos, o con piloto- seu Volkswagen Golf, O ¿no? piloto de Sigüeiro. O número 7. Sí, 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 Mario é de sempre. Ese tanto corren no que lle poñan. Sí. É E un sempre bo- con Volkswagen, é un verdad? sí, sempre con Volkswagen, é un bon mecánico de Sigüeiro. Sí, sí, sí. E tamén é un clásico. Bueno, a ver, que aquí, bueno, John, este das Pontes, porque é un rapaz que va moi rápido. De feito, estuvo facendo... Adrián Tojeiro. Adrián Tojeiro, a ver como vai. Adrián Tojeiro, que é fillo de unha familia moi relacionada con o motor da zona de Ferrol, un clásico tamén do mundo dos rallies. E bueno, aquí a ver como vai a Jaime Castro, a ver como... Jaime Castro fillo. Sabes que... Sí, pero sí, é Pero fillo de Jaime. É o fillo de Jaime, sí. Sí. Pero bueno, o C2 eu estuve escoitando pola mañá e parece que o coche Sí, te podes imaginar. pero Viniendo desa familia, os coches tanto ben feitín. bien de correr. Pois agárdanos de novo 8 voltas apaixoantes, 9 kilómetros, 144 metros, semáforo vermello, comeza esta gran Vamos alá. final da proba de máis de A ver quen 1.600 chega, parece que Tino, centímetros parece que cúbicos. Tino Tino, chega. primeira Tino, Pois posición. Tino, pois aí ten... Tino, ollo, ten- toque a piques de ten- quedar fora. Que ben aguantou. ten Gavi moito- Serrano. Ten moito ganado Tino, Sí, Uf. ten media carreira feita, Ten moito ganado. Celestino Iglesias Cores, primeira posición, seguido de Gabriel Serrano Varela. Aí están as dúas primeiras prazas, logo estírase moito. E aí, nesa zona angosta do circuito, acumúlanse moitos vehículos, pero vai estar a cousa entre Tino e Gavi. A partir da cuarta volta será cando realmente se empece xa, porque agora nestas primeiras voltas van ir un pouco pensando como está o piso, o reinicio que pode estar, pero vexo a Gabriel... Está buscando, Vexo a Gabriel Sí, sí. aí, a ver, xa digo, Non que pasa lleva- que xa digo, estas tres primeiras voltas, eu aí a partir da cuarta volta creo que Gabriel, se se pode, vai a tirar, vai a tirar a por él, porque bueno, porque tamén é un piloto moi efusivo, al igual que Tino, se fose atrás, tamén é un piloto que vai... Primeiro paso por liña de meta, aí está a terceira posición, é para Adrián Tojeiro, que se está metendo no caixón dos elixidos. Terceira posición para Adrián Tojeiro, pita a primeira praza. Aí están Gabriel Serrano e Celestino Iglesias. E por detrás dese coche negro, Adrián Tojeiro intentando meter o morro aí entre as dúas primeiras posicións. Vai estar moi bonita, Dame a mí que Gabriel vai a ter que estar pendiente tamén de Tojeiro por detrás. Non pensas que chegan moi xuntiños que estáis non o deixa atrás. Creo que é superior a montura de Gabriel a... Estou plenamente convencido de que está a hacer. Sí, Mariano que hoxe un pouquinho por atrás, se quedou bastante por atrás. Ollo, porque están a piques de entrar na derradeira curva da segunda volta, segundo paso por liña de meta, primeira posición. Vamos a ver se manteñen eses tres postos. Sí, primeira praza para Celestino Iglesias, a segunda para Gavi Serrano, a terceira para Adrián Tojeiro. Un chisquiño máis atrás, eses dos pilotos que queren meterse na loita polo caixón. Diego Concheiro está aí tamén facendo unha boa carreira. Sí, sí. Diego está indo aí tamén francamente ben. Temos a dúbida de Mariano Suárez. Sí. Mariano Suárez vai quinto ahora mismo. O piloto de Coristanco que quedou un pouco rezagado, saiu de terceiro e perdeu 2 postos. É que esta primeira curva é fundamental, era o que comentábamos antes, non? Aí a colocación de como sales da primeira curva, da primeira chicane, eso é fundamental. A saída foi preciosa, tocaronse aí na primeira curva. E aguantou moi bien Gabriel, que lle tocaron tamén e supo aguantar aí a trazada, Sangue frío, ollo, porque os dous favoritos están tomando un chisquiño, un segundo, estánlle metendo aí, estamos vendo repetida esa saída, a negociación da primeira curva, a primeira posición para Tino. Sí. E como se meten aí o resto de pilotos, un novo paso por liña de meta. Estábamos vendo tamén o paso... O vexo moi solto a Tino, verdad? A ver, Mariano vai aí con Concheiro, con Diego, eu creo que lle vai intentar meterle presión, Sí, de feito se já está metendo. Pois creo que as dúas primeiras posicións están claras de momento e vai haber unha gran loita por subirse ao caixón na terceira posición. Aí vemos a Celestino Iglesias Cores. Celestino aquí tírase para baixo, o sea, tírase realmente forte. Sin embargo, aquí corre ben o coche de Gabriel. Sí.
Agora, corre ben. ollo porque lle está metendo moitísima presión aí Gabi ahora sí, Serrano, ahí va. Ollo porque vai por él, vai intentalo nesa derradeira Ahora curva. empeza a presión. Antes de entrar en línea de meta empeza a presión de verdade. A partir da cuarta volta, cando... Uf, Ya vai a como empezar a está a meter carreira. presión. Sí, Sí, porque sí, o sí. circuito empeza a ter o grip xa Isto é un ideal. man a man, Sí. Queda máis rezagado Adrián Tojeiro Pita. Sí, sí, esto vai a ser hasta o final, ademais. A partir de aí, porque agora xa o grip ideal é iso. Como se abre, ollo porque Temos aquí un volco, sí. Aquí hubo un vuelco. Aquí sí. Capotou aí. E sae sen problemas, non hai ninguna trascendencia máis aló da retirada e como están esquivando aí os primeiros a ese piloto que emborcou. Creo que Jesús López Cao. 23. a importancia das medidas de seguridade que levan este coche, ¿no? Claro que sí. Aquí xa se ve que o coche volcou e prácticamente pues queda intacto. O piloto saiu polo seu propio pé. Agora parece que baixou un chisquiño a presión de Gabi Serrano sobre Tino Iglesias. Están de novo a piques de pasar por liña de meta. Eu penso que Tino ten controlado, Pero penso. antes tamén fixo un intento, Gabriel, eu creo que fixo un intento para ver se podía, e o mellor tampouco lle vai enseñando que Todo o que ten. todo o que ten, sí. Cuarta O praza mellor- para Concheiro, ¿eh? Sí, sí. O mellor tampouco lle vai enseñando. Ahí está todo o lle que ten. metendo, ahí está metendo Ollo porque intenta Pero ir ahora está por muy dentro, cerca, por ahora va, fuera. ahora va. Vai por él. No, aí no, aí Protésese Pero moi digo, ben. vai metendo aí a Xa, pero presión, aquí el realmente se lle quere adelantar vai ser na derecha 10, de meta. na 10. Na Torre 10 será o único sitio. Na derradeira Aquí na curva 10. antes de entrar en meta. Aquí na 10 é un sitio donde podes Estaba na esperando. propia Fernada, porque aquí se dan Ahora saliu moi poden dar cerquiña, moitas circunstancias, Ahora que sí que se cerquiña, aproveitar a potencia e aproveitar a frenada, mentres que por exemplo se vas en subida o único que podes aproveitar prácticamente é a potencia. Pero aí E van, aquí- penúltima curva, vamos a entrar Como na aquí- última antes de liña de meta, vai no intentar por fora, vai no intentar por dentro, protésese ben, está por fora, non? Si o tapa ben, si ti no tapa Non ben, lle abre a porta, vai intentalo, estamos Ahora, pasando por ahora, liña de meta, non aquí pode, non pode. Aquí é moi difícil. Aquí tens que ter unha diferencia de potencia moi considerable para poder pasar para poder orientar. Pois está intentando de todos os xeitos, pero está defendendo moi ben esa primeira posición Celestino Iglesias Cores. Fantástico o que están mantendo Serrano e Iglesias e Serrano. Belai teñen o coche emborcado e continúan o seu nese man a man nesta gran final de máis de 1600 centímetros cúbicos. O Forcesta de Tino é un señor coche. Igual máis a parte que ten moi chasis. O Fiesta é un coche que sea tremendamente, que corra moito, pero o chasis é fantástico. Entón, cando tes un bon chasis, permíteche o que levalo por onde o queres, facer os apoios que queres, e iso é elemental. Entón, aquí realmente no momento que ti queres ir tapando ben os Ollo que agora intenta por ocos. fora, ollo que intenta por fora, pero aguanta por ben, fora, aguanta, a ver, pode conseguilo, están aí a par, pasando xuntos. Moi difícil. Primeira curva ten que picar o freo. Moi difícil porque por Uf. fora vas andando máis metros. Claro. Entón, ao final, o ir andando máis metros, pois é Cando tremendamente- chegas, podes superalo, pero cando chegas á seguinte curva volves a estar detrás. Si tes unha diferencia de potencia elevada, sí que podes, pero si non é realmente. Pero bueno, ahora está moi encima de Celestino, Vai Eu lle penso quedar que vai no intentar outra vez, un par de oportunidades vanlle quedar antes de que pase por baixo da bandeirola de recadros brancos e negros que coroará a Celestino Iglesias como gañador desta final de máis de 1600 centímetros cúbicos. Seguro que vai intentar novamente Gabriel Serrano. Velaí está a pelesa, velaí está o man a man. Ollo porque están na última curva antes de entrar na liña de meta da penúltima volta, non é a última. Ollo porque non o consegue, gañador da gran final, última volta, Qué boa Celestino Iglesias, gran carreira. Gran carreira, de todas formas. Sí. É máis cómodo, me pareceu o de Adrián Tojeiro, Sí, que sí, parecía que iba a sí. ter unha pelesa aí a vida ou morte para conseguir subir o caixón e foi moi tranquiliño aí por detrás No, dos sí, dous. porque ao final estaba aí nun terreo aí que bueno, un terreno de ninguén, e foi mantendo, como se dice, nadando e guardando a roupa, e realmente fui facendo a carreira que a veces é importante saber onde estás. Claro. Para que me vou meter en historia, me vou meter en un rollo, pois sigo no que é na miña onda e Porque moitas e é a que veces vai cando te levar. queres meter en guerras que non son as túas, ou que terminas levando o coche para a plataforma,
sabes? E non terminas a carreira. Suele pasar. Sorprendemos un chisquiño de Mariano Suárez Sí, pola súa posición de saída. Sí, pensei que iba a estar aí entre os 4 primeiros. Pois aí estábamos vendo eses primeiros postos nesta gran final de máis de 1.600 centímetros cúbicos. Os pilotos que van baixando pulsacións, que van baixando revolucións. O saúdo aos afeccionados que acudiron a este circuito do gañador de Celestino Iglesias Cores. Por certo, me comenta Peña Autocross, perdón, que un dato máis do ben organizado que está todo isto, que xa se poden ver na web da Peña Autocross Arteixo os tempos en vivo. Imagínate. Está ben. Estou vendo agora cruzando aquí a un rapaz, a Sergio Mallo, que me alegra moito elo. Sí. Pero mira como van de congestionados, os pilotos que acaban de... Me alegra moito velo, el se escoita este SUV, sabe por qué. Bueno, pues lo verá seguro. Pois, ademais, os pilotos hoxe que poden perder ao longo do día 2-3 kilos, porque a temperatura, a que se nos temos moita calor, eles que levan os traxes o casco dentro do coche teñen que estar... Roupa inífuga por debaixo, que a que non se ve. Sí, porque tes que levar, o sea, levas o que bueno, a roupa inífuga, que é unha camiseta, unha roupa interior, calcetines inífugos, todo, por se acaso hai calquer incendio ou calquer... Sí, sobre todo por incendios. Incluso a nivel de gasolinas que che poidan caer no corpo, que non che poidan afectar. As normas de seguridade son importantísimas, tanto que a nivel de coche en sí como que de vestimenta. Utilizan o mesmo combustible nas 4 categorías? Sí. Aunque a veces, bueno, depende que especialidade, a veces pois usan algún tipo de aditivo aquí, como non está prohibido, pois... Pero bueno, sí, nos rallies utilizábamos a gasolina específica que tiña, bueno, neste caso era dunha marca concreta, pero específica para coches de carreras. Bonito ver tamén o saúdo aí entre Tino Iglesias e Gabi Serrano, máxima deportividade. De eso se trata. Sí, aparte Tino é un hombre que cantas carreiras pode facer o ano. Tino corre todo, 30, autocross, rallies, todo. Montaña, tierra, fai de todo. Entonces, pues bueno. Non daxa unha roda e está Tino. É unha persoa moi conocida no mundo e que xa ten unha persoa respetada, non? Tamén sí, é que ten un equipo, que ten unha cantidad de coches. O negocio dele é Desguaces Tino, que é o nome que leva a escudería. Entón, pois, ele gustalle, pois ten a familia del, vive moito en torno a isto. De feito, o seu copiloto no rally é o seu irmán. Está correndo el, seu irmán, o seu fillo, todo o mundo, non? Era o que falábamos un pouco, non? Os clans familiares desto das carreiras, non? Pois co aceno de Tino, co seu sorriso, coa repetición dos mellores momentos desta gran carreira, desta final a 8 voltas, na categoría de máis de 1.600 centímetros cúbicos. Deixamos con esas imaxes, imos facer unha mínima pausa, asiña regresamos para a entrega de trofeos desta gran final. Lembramos, primeira posición, Celestino Iglesias Cores, segunda praza para Gabriel Serrano Varela, terceira posición para Adrián Tojeiro Pita. Pois estamos xa no momento da entrega de trofeos deste Campeonato Galego de Autocross que se disputa en Arteixo. Aí está o terceiro clasificado, Adrián Tojeiro Pita, ese Tino, o gañador, e por detrás del nese man a man apaixoante Gabriel Serrano Varela. Aí está o podio desta gran final de máis de 1.600 centímetros cúbicos que non defraudou en absoluto, e aí está recibindo as felicitacións. Está feliz Tino, Sí, máis notas allí. Sí. Aí que o seu inífugo de Galupo, aí auténtica marca gallega. Marca galega, sí. Galega, exportada un montón de equipos oficiais. Galupo é unha marca que Pepe Conchado, José Conchado, é daqui de Arteixo, é un dos millores fabricantes deste tipo de vestimenta. Teño que lle diron o dedal de ouro. Sí, deron o dedal de ouro.
E o que comentamos, hai moitos equipos oficiales ahora correndo o Campeonato do Mundo que están A Latillat está correndo caso a roupa. Eu acórdome que Carlos Sainz, Cancunen e toda esta xente, cando non corrían o que era caso a roupas oficiales, carreiras que facían eles así por libre, corrían sempre ca roupa de galupo, porque dicían que era tremendamente cómodo. O que pasa que eles tiñan contratos firmados. Sí, claro, con outras historias que teñen que... Pero calquera oportunidade que tiñan, corrían... Bueno, eu por razóns obvias sempre corrín con roupa de galupo tamén, non? Bueno, eu penso que casi todo o mundo aquí en Galicia, non? No, pero incluso comentaban que así que algúns pilotos do Mundial que le levaban, digamos, roupa de galupo, guantes de galupo e pegatina. Claro, pode ser de outro fabricante. de que sea. Sí. Porque despois aí nas marcas hai contratos, historias, e aí non podes andar. Non cabe duda. E cando saiu do coche estábamos vendo que diciades un pouco ao principio que Celestino é un home que move. Sí. Por eso decía a relación grande, que alto, forte. A relación peso-potencia que non lle favorece de cara a eso, pero sí, é un gran home. É un piloto rapidísimo. Sí. Xa tamén en... É seguro, porque a presión a que lle someteu Gabi Serrano foi forte. Nos rallies a tienen cántame ver unas zonas rápidas. Sí. O sea, en condicións difíciles co circuito, cando a pista está mal, en esos rallies que son difíciles, que aquí en Galicia moitas veces se dan, rallies complicados, ti non estás sempre arriba. E despois hai unha cousa, eu non sei, non teño dato exacto, non, pero se a mellor contamos os últimos 3-4 anos do Campeonato Galego de Rallies que los fixo por completo, igual que te contas un ou dous abandonos. Eu non lle conozco a ti nun gran accidente. Non, é moi... É un piloto que vai rápido e ainda encima é regular, termina carreiras, sempre arriba, sempre en unhas posicións boas. Bueno, un piloto que ten moito mérito, non cabe duda. A mí me gusta como realmente. E o fillo vai polo camiño tamén. O que pasa que ten que aplacar un poquinho tamén. Vai ser as pulsacións, non? Sí. Igual non aguantaba tamén como pai as embestidas do segundo e a presión que se meteu, sobre todo neses pasos pola última curva antes de entrar en liña de meta, meteulle moitísima presión. Tiñamos antes aí o presidente da Federación Gallega entregándolle o premio a Gabriel Serrano, o sea, Iván Corral estaba entregando o premio. Non sei quen lleva a entregar o latino. Aí está absolutamente feliz Celestino Iglesias Cores, erguendo o trofeo que acredita como o mellor piloto da gran final da categoría de máis de 1.600 centímetros cúbicos. E sale como líder da catedral, provisional, líder da clasificación de máis de 1.600. De momento. Estamos na cuarta. Esta misma é o Ecuador da competición ahora mismo. Se han corrido 4 probas, esta é a quinta, non? Quedan outras 4 máis. Pois isto vai ser unha inxección de moral tremenda. E sobre todo que o que hablamos dos coeficientes. Tino aquí suma moitos puntos, porque por ser coeficiente alto suma moito máis, non? E xa non quedan moitas probas de coeficiente 8, que queda Carballo. Sí, Carballo creo que é coeficiente 8. Carballo pouco máis, por lo tanto... Xa vedes que non é só o tema de correr, de competir, é que están pendientes dos números, dos coeficientes, de todo, non? Sí, porque non é o mesmo gañar unha proba de coeficiente 8 que che dá moita máis puntuación. De feito, é moi curioso, non? Porque Iván, que antes falamos, Iván Ares, que está correndo o Campeonato de España, ahora mismo Iván Ares está de segundo simplemente a 35 puntos de Miguel Fuster, non? Podería salir incluso de Galicia líder, non? Pero ti ves as puntuacións, son moi simpáticas as puntuacións no Campeonato de España, porque ti ves, Iván, por exemplo, leva 123 con 5, 122 con 4 o seguinte, porque sumas os puntos que che dá a proba por os coeficientes, tal, e ao final che salen hasta decimales, non? É moi curioso, verás, non é como no gallego, non? Pues que 123, 101, tal. No, hai decimales no Campeonato de España, no 125,5. Entonces todo suma. Pois esa final de máis de 1.600 centímetros cúbicos que xa historia. Primeira posición Celestino Iglesias, segunda posición Gabriel Serrano Varela, terceira posición Adrián Tojeiro Pita. Tamén é historia outra das grandes finais, a de menos de 1.600 centímetros cúbicos. Lembramos o cadro de honra, o Caixón, primeira praza para Esteban Serrano Varela, segunda posición para Alberto Varela Añón, terceira praza para Rubén Gil Iglesias. E imos ver Marcos Muiños Calvo, da escudería da Peña Autocross Arteixo con a Tino, aí está o saúdo e vai poñer a man. Este curiosísimo, aquí desde fai xa uns anos en este circuito
aí ese a man dos campeóns. O sea, cada piloto que gana unha proba aquí. sí, Hai que dicilo, ten unha boa man que case non cabe. pode saludar efusivamente. Entón, esa é unha arcilla que se grava aí, e iso pasa afora un mural que hai, e aí están o que chamamos o muro dos campeóns, e aí queda grabado todo o que é os distintos campeóns que foron ganando as distintas pruebas. Eso é unha honra para calquer piloto. Eu creo que lle importa máis eso que lle den trofeo, que lle den cartos, que lle den nada. Aparecer no número dos campeóns, eso é algo especial. Eso quedará para sempre aí. Queda para sempre. E aparte é moi especial, levamos repetindo toda a tarde, pero que este circuito é moi especial. É a catedral. Sí, é que é verdade, todo o que rodea isto. Teño que dicir unha persoa que traballou moito este tema, Milton, o sea, Ribeiro, José Manuel Ribeiro, unha das persoas que traballou sempre moito no autocross, piloto, un dos peleóns desta historia. E el, bueno, diulle 1000 voltas a isto, bueno, isto traía pola calle a amargura, e o conseguiu. Realmente é algo bonito, porque queda aí para a historia. Queda para como paseo da fama de Hollywood, non? Queda, pois, en lugar da estrela, a man de Celestino Iglesias Cores, que é unha boa man, hai que dicilo, unha man coa que manexou ese volante que lle permitiu pois colocarse no máis alto dese caixón. E ollo, porque agora mesmo estamos a piques de ver a gran final de Carcross. Vamos a empezar a recordar nomes das semifinais, como Michael Vilariño, como Iván Ares, como Antón Muiños. Aí está un dos protagonistas tamén do que falábamos hai un momento. Este é o da culpa da manopla. José Manuel Ribeiro Doldán. O creador das mans máxicas. Briatore, non é Briatore, con ese pelo parece Briatore. O Briatore de Arteixo, podíamos chamar. Unha persona moi traballadora dentro do mundo do autocross, e que, bueno, a Peña Autocross Arteixo ten que agradecerlle moito a Ribeiro, a familia. Pai de Alex Ribeiro, dun piloto tamén que tuvo, agora pois corre menos porque non pode, pero que sí que foi realmente un gancho dos para, digamos, a continuación do Autocross Arteixo. Final de Carcross, velaí estaban sobreimpresionados os nomes dos protagonistas, Michael Vilariño, Iván Ares, Antón Muiños. Lembramos co que falábamos anteriormente, Antón Muiños, mellor marca deste circuito, completando tamén Joaquín Chamorro, Javier Ramilo, Juan Vilariño, Óscar Añón, Pablo Sánchez. En definitiva, moitos son os chamados, pero poucos, máis ben o que vai gañar e dous que estarán o seu carón no caixón. Aí está como comeza esta gran final de Carcross. Espectacular como entraron na primeira curva. Veremos esas dúas primeiras prazas. Michael Antón Iván, creo. Sí, Michael Antón Iván. Michael... É que me despisto con Antón. Son iguales, os coches de Iván e Antón. Antón Muiños, Iván Ares. Son iguais. É que non vi o número. Aí está o número 1 en primeira posición, Michael Vilariño, 31-7 de Antón Muiños na segunda posición, Iván Ares terceiro. Esas parecen ser as tres primeiras prazas antes de que se cumpra a primeira volta desta gran final de Carcross. Aí está o número 20 para Iván Ares, Iván primeiro, que se colocou diante Iván Ares Roel. Pero ollo, porque a cousa está moi aberta. Vamos a entrar, aí está o adiantamento no que se coloca. Aí o vemos por diante Iván Ares, pero están negociando xa a última curva antes de entrar en liña de meta. Estamos na final de Carcross. Primeira posición para... Aí está Iván Ares, segunda Michael Vilariño, terceira praza Antón Muiños. Como está a carreira? Cuarto Antón Muiños, E terceiro? No, creo que terceiro Antón, o 37. Sí, deu unha sensación de que Antón Muiños pasaba en terceira posición, ou puido que se lle colara alguén nesa terceira praza. Ahora veremos ben, pero penso que colouse na entrada de meta. Ou Chamorro ou Vilariño. Vamos velo aí. Vamos a ver. Antón Muiños, ollo, porque hai un par de pilotos aí a piques de sair de carreira. Está moi enlamada esa zona e derrapan moito aí nesa curva os Carcross desta gran final
Pois imos aló, porque vamos a pasar novamente o segundo paso por liña de meta para un total de 9 kilómetros, 144 metros. Primeira posición Ares, segunda Vilariño, e terceira eu creo que Joaquín Chamorro. Joaquín Chamorro, sí. Meteuse Joaquín Chamorro na terceira posición, cuarta para Antón Muiños. Pasouse Antón Muiños antes na Pois aí están Vilariño, Ares, Chamorro e Muiños, os 4 primeiros clasificados. Ares comandando a proba. Aí está deslizando con mestría o seu coche por esa zona, por esa curva enlamada. E como está a carreira, con alternativas, con Vilariño, con Ares, con Muiños e con Chamorro. E imos a aproveitar, mentres estamos vendo algunhas imaxes desta carreira, para falar con Celestino Iglesias Cores. Que tal, Celestino? Bueno, a verdade é que moito calor, pero moi ben. Feliz? A verdade é que sí, eu penso que feliz, aquí máis aínda, non? Nun circuito como este, que co For, a verdade é que costábame moito ganar, e ganar unha carreira así tan apretada e tan bonita, pois moi contento. Sobre todo por como apertou aí Gabi Serrano, sobre todo na última curva, antes de entrar en meta en varias voltas. Bueno, sí, porque, bueno, chegando ao final vas levantando un pouco, porque, bueno, pois aquí adiantar é moi difícil, pois a non ser que te vayas un pouco largo, é difícil, por fora é difícil adelantar, eu frenaba dentro, e, bueno, pois hubo un momento que se puxo ao meu lado, pero, bueno, por fora é moi difícil adelantar. E din os especialistas da Televisión de Galicia que a saga continúa. Bueno, esperemos que sigamos nesta línea, vamos moi ben, e esperemos que sigan así moitos anos. Tine Iglesias, felicidades, noraboa. Gracias a vos. Venga. Imos centrarnos xa porque estamos na gran final, non queremos perder ningún instante desta gran final de Carcross. Está Iván Ares en primeira posición con Vilariño, está tamén Chamorro, está Muiños, aí está Ares entrando no treito decisivo, superando xa o ecuador desta gran final que se está poñendo apaixoante. Qué increíble ver estos aparatos o que andan por estas pistas y con este terreno, ¿verdad? Es increíble el ritmo que pueden llevar a elevar, ¿no? Javier Ramiro quedou, Cobas quedou rezagado. Mentres Ares está, creo que cada volta que pasa máis cómodo. Estamos vendo aí, fixadevos como lle está presionando agora Vilariño, que apareceu da nada nesa curva, meténdolle moita presión. Vai estar aí hasta o final, Michael, o sea, comodidade para Iván ninguna. Sí, sí, no, Chamorro e Muiños. No, pues eu creo que hai dúas guerras, Vilariño Ares e Muiños Chamorro. Sí, Muiños Chamorro é a guerra que hai, sí. Dúas partes ben diferenciadas. Unha pelesa pola primeira posición e outra pelesa pola terceira. Vilariño e Ares están levando o límite os seus cars. O Michael non vai seguido, sempre igual detrás, metendo presión. Pero vai a intentalo, Michael sí que vai a intentalo. Están entrando. Pasa aquí, Iván ten un ritmo de carreira moi elevado, está moi ben. O sea, Iván está por todo. Aí está número 20, Iván Ares Roel, número 1, Michael Vilariño, terceira praza para Joaquín Chamorro, cuarta para Antón Muiños. Ollo, porque están a piques de entrar novamente o seu paso por meta. Nas dúas primeiras posicións prácticamente a pelesa continúa. En ese nivel a distancia que se está levando, por exemplo, entre King e Antón é un mundo. E creo que a quinta posición é nestes momentos para Pablo Sánchez Villaverde. Pareceume que pasaba nesa quinta posición por diante de Óscar Añón e Juan Vilariño. Sí, Pablo. Pois está a carreira, toda esta carreira fermosa, e aí vemos novamente a pelesa entre Ares e Vilariño. Dorsal número 20, dorsal número 1, primeira posición para o número 20 para Ares, que mantén ollo. Sí. Aquí ven un coche desllantado, non sei exactamente o coche de quen era. Non le pasa ahora mismo, sin neumático. E de novo Ares. Pero ahora é un piloto doblado, Vilariño. cuidado ahora, Sí. Cuidado ahora que hai que doblar o piloto que vai ca avería. Pois vamos a ver como se desenvolven. Aí o teñen, aí están pasando o piloto dobrado, sin maiores atrancos para Ares e Vilariño. Estamos no treito final
deste Carcross final en Arteixo, no circuito José Ramón Losada. Eu penso que Michael o vai intentar hasta o final. Sí, Creo no, que vai intentar. O vai Está intentar claro. seguro. É a última oportunidade xa. Sí, sí. Sí. Última Está buscando oportunidade sitio, para aí vai. Michael. Aí vai por dentro. Vai intentar por dentro, intenta Ahí tamén no, por fora. ahora- Última ahora sí curva. lo va a intentar. Vamos ver, última curva, primeira posición cerrou para moi ben, Ares. Iván. Cerrou moi Cerrou ben, Iván. vai intentar ollo porque está Cerrou forzando Iván. o máximo. Iván. Liña de meta, primeira posición Sí. Iván Ares, segunda Michael Vilariño, terceira praza para Joaquín Chamorro, cuarta para Antón Muiños. Pois Iván que pola mañán nos primeiros entrenos se rompía motor e tiveron que facer un bo traballo, para cambiarlo. Menos mal que non cobrín a Quiniela. Aquí non me atrevía, Claro, Aquí non me claro. atrevía porque... Non é nada calquera sincero. deles... Os 5 primeiros que han quedado aquí Houbérame mollado, é se un me nivel pides. moi grande, moi grande. Entonces, pode caer para un ou pode caer para outro, eso é así. E Ares que non empezou o día nada ben e No. acaba no máis alto do podio. Por eso que nunca se sabe, non? Esta xente está a un nivel de pilotaje pois un puntillo por encima de todos os demais. A ver si despois Iván, unha vez da entrega que veña por aquí a... E que nos comente como lle A foi o día. saludar. Aí o temos abrindo a grella, saudando. Aí está festexando cos afeccionados, gozando dese triunfo. Estará no máis alto do podio logo desta final de Carcross que se disputou aquí no circuito José Ramón Losada de Arteixo. Ademais, Iván é unha persoa super carismática, é dicir, sempre o sigue moitísima xente, non? É unha persoa que sempre ten un momento para calquera aficionado, sempre ten, non sei, un equipo moi familiar tamén, todo se fai desde amigos. Ahora, por exemplo, que vai a empezar a competir co Porsche ca versión 2010 do Campeonato de España que trouxe o fai pouco. Pois son os amigos os que están despertando o coche, os que están preparando. En fin, Iván está rodeado de xente que eso sí que é un grupo de amigos máis que outra cousa, E ¿no? mira o coche dobrado, o Carcross dobrado. Claro, sí. Que aí, Sí, aí des llantas nada, non ten nada que facer. Mira Iván tamén aí subido no seu coche, moi contento. Me imagino que despois dos problemas de pola mañán, que lle diría que iba a estar hoxe a estas horas aquí agora, non? E habería que De ver tamén primeiro. como queda a clasificación xeral, porque a esta proba chegaba Michael Vilariño como líder da xeral, e supoñemos que este, ademais de ser un golpe moral tremendo, tamén sería subir un chanzo importante para Iván Ares Roel. Bueno, sí, realmente Iván está máis centrado no Campeonato de España, non? No Campeonato de España da especialidade. Entonces, hai algunhas probas este ano que llevan a coincidir campeonatos de España con campeonatos galegos. Entonces, realmente a referencia eu penso que non vai a ser Iván, Mira non? a saída para Michael Vilariño, non? como xestionaron aí. E Iván aquí no Carcross, pois ele é piloto oficial Semog. Entonces, pois de alguma maneira, pois Claro, ele ten que cubrir as probas e tal, pero bueno, o seu objetivo é máis ben o nacional, non que... Pero bueno, Iván é un piloto competitivo, da igual, hasta nunha gincana, Sí, non é competitivo, moi ten competitivo. talento, Sí, volantista de talento. efectivamente. Que xuntiños ían aí nas primeiras voltas, como estaban Antón Muiños. Moi mollado aí, non? Esta Sí, sí. zona aí de charco, pois Aí algo pasou, non? pos que van atrás, pois aí claro, o tema logo despois das do que é das gafas, pois aí creelles algún problema. Pero bueno, tamén dei o aliciente de pois un poquinho máis delicado. Pois Eu que veño dos rallies, para mí era complicadísimo. Sí. Cando salía aquí toda a terra e tal, para mí era complicadísimo. Claro, os que vimos dos rallies estamos acostumbrados a competir contra eu nós, creo que non? non sería difícil os Carcross chegar a meterlles o que é parabrisas e con limpia. Sí. Sería máis cómodo para os pilotos. Que é máis que nada a sensación das pedras, non? Sí, Porque as sí, pedras van che petando no casco tamén, é dicir, A min e todo isto... a mí incluso me gustaría que estos Carcross, seguindo mantendo as mismas medidas Sí. e todo, peso e tal, que incluso que fueran carrocerías de coches comerciales. Bueno, o sea, de fibra, o sea, montalos. que falan un pouco tamén da sensación de ir conducindo Sí, prácticamente sí, sobre sí, a sí. terra, Eso é non ir impresionante. tan arriba como Eso é nun coche. impresionante. Levas o motor na espalda colocado, por exemplo, Iván, que é unha persona... Sí, que vai falar de Iván. Poidan coller as cámaras perfectamente. Unha carreira de cieo con estes rivais de categoría, a vitoria moito máis mérito. Sí, bueno, muchas gracias a todos. La verdad que impresionante, ¿no? Nuevamente Michael ahí apretándome hasta el final. Hoy casi me pasa, así que también darle enhorabuena a él, es un pedazo de piloto, siempre estamos en la guerra los dos. La verdad que es muy
deportivamente é un crack e como persona tamén, así que sempre respetando os compañeiros e bueno, hai que dar a noraboa tamén. Decir que con Iván sempre aquí no circuito de Arteixo sempre sorpresa, sempre hai que contar con él, está en todas as finais e na dianteira das carreiras, así a verdade que dá gusto. Sí, bueno, a verdad que a arrancada non foi moi boa, despois de 3 ou 4 curvas Michael cometeu un pequeno fallo que pudemos aproveitar e nada, as carreras son así, a verdad que a partir de aí había que ir con moitísimo cuidado, o circuito estaba moi complicado, patinaba moitísimo, nada, intentando guardar a posición e aguantando os ataques de Michael. Pois moi ben, nada máis. Escoitábamos aí o gañador da proba, logo conversaremos un cachiño con el aquí na Televisión de Galicia con máis calma. Quédanos a gran final de 4x4, unha pausa, siña regresamos para comentarlles como está a grella de saída. Pois estamos vendo a entrega de trofeos desta gran final de Carcross. O cuarto clasificado Antón Muiños, terceira praza para Quim Chamorro, segunda posición para Michael Vilariño e Iván Ares, o que escoitábamos nos micrófonos da organización, que vai recibir a primeira posición, e que aquí, aínda que parecía que a mellor marca, bueno, parecía non, tiña a mellor marca Antón Muiños, era o gran favorito, pero que a pelesa é moi dura, unha vez que empeza a carreira hai moita tea que cortar. A mellor marca, pois sí, que efectivamente que é importante, pero aquí das un condicionante que é o seguinte: ti fas o mellor tempo e escolles a posición na grella de saída. Entón, neste caso, dache certa ventaxa, pero non a ventaxa po esforzo que faz o que é na carreira en sí. Porque mentres que, por exemplo, na Fórmula 1 o mellor tempo sai, e o segundo mellor tempo sai un pouquiño máis atrás, e o terceiro... Aquí sales na mesma liña. Efectivamente, dache para escoller pola dereita, pola esquerda, en función de como ti veces. Pero eso non che garantiza nada. Pero realmente non che garantiza nada. Non tes ningún metro gañado. Eu hasta sería a favor de que ese mellor tempo que che se traducira o que é na grella de saída en metro, o sea, en espacio. Dicir, pois ti fixeches o mellor tempo, vale, pois que escolles pola dereita, pois pola dereita, pero que toveres polo menos un metro ou que toveres... Home, sí, claro, pero aquí non, aquí sales en línea, os tres primeiros en línea. Había épocas no Campeonato de España, perdón, no Campeonato Galego de Autocross, fai moitos anos, que ti facías o mellor tempo, entón, ese mellor tempo non che daba dereita a escoller, ti salías o que na parte, se a curva era para a dereita, colocábaste na dereita, no interior. Se a primeira curva era para a esquerda, colocábaste pola esquerda. Pero había un circuito que era concretamente Laracha, onde ti saías, e se che facía o mellor tempo, estabas condenado a salir fatal. Por qué? Porque pola dereita tiña unha rampa así, tiña moita costa, e aquel que facía o terceiro tempo salía pola esquerda e salía na parte chan. Cando andabas 30 ou 40 metros, o que salía pola parte peor estaba de primeiro. Era esa incongruencias que había, que bueno, que gracias a Dios que se foi resolvendo. A mí me parece correcto que efectivamente que podes escoller, pero máis correcto me hubiera parecido que ti puderas gañar ese medio metro. Sí, claro, que despois de pelear todo o día por tempos para estar de primeiro, que por lo menos salgas, non che vou dicir moitos, pero que teñas uns metros de ventaxa. Que teñas un metro, simplemente un metro. O mellor tempo un metro, o segundo tal, e despois logo, a partir de aí, todos saliran... Unha certa vantaxe, Unha certa vantaxe, porque estuveches gañando a raíz de baterte... De estar todo o día aí pelexeando, claro, que senón non ten moito sentido tampouco. Entón aquí, a hora de sair, aquí é tremendamente importante. De feito aquí, bueno, unha vez que chegas primeiro o que é a primeira curva, unha vez que pasas á izquierda, a partir da esquerda, logo despois a partir de aí xa normalmente, salvo que haxa unha diferencia de pilotaje grande, non é fácil, non é, como ben dicía Tino, aquí o punto concreto para adiantar é este, pero si os adiantamentos que houve, si ti mantelo o que é a zona mantén cerrado, é moi difícil. No, é moi difícil, claro. Continuaremos. Como viña facendo Iván na última volta, os pilotos que conocen o circuito, que saben, veñen cerrando a parte de dentro e pola parte exterior é moi difícil. Perdón, estou me acordando agora de Ramón Losada, chicos. José Ramón Losada. El Presi. Que dá nome ao circuito. Sí, señor. Una persona... Yo la conocí también de aquí, de las carreras y toda, una persona que
peleó por esto como el que más también. Él traballaba con Alberto González, que era o presidente da Escudería Coruña. Alberto, sí. Traballaba nunha empresa, ele era delineante, e a raíz do Rally de Coruña empezamos a lialo, con historias, con rollos e tal, igual. E cando se fixera a primeira carreira en Arteixo, que... El pai fera copiloto de Alberto González, de parece algunha carreira. Tiene algunha foto dese. No, él nunca... Non correra? nunca. Non. Empezáramos a liar e tal, facendo o podio, facendo por aí e tal, igual, e a raíz... perdón, empezou a carreira. Estaba celebrando esa aquí como fermosa historia. como abuelita aquí. Empezó a carreira de 4x4 con Perfecto Calviño, con Roberto Rodríguez, con Diego Matiñán, con Juan Fundín, con Iván Formoso, con Esteban Pérez, con Francisco García y con Luis López. Aí está a primeira posición, mandando na carreira. Ese é o coche do líder. Porque ven moi presionado por detrás. Nada, ahora xa a pelea xa vai a ser man a man, Vexa perfecto, moi sobre Dillo, sí. Perfecto Calviño, por detrás Roberto Rodríguez. Vai sobrar. Moita distancia nesta gran final de 4x4 coa que se pecha este campeonato galego de autocross de Arteixo. Vexo moi seguro, perfecto. Porque Roberto Rodríguez, aí está Tito apertando un pouco na segunda posición. E mentres vemos ese man a man aí entre Perfecto Calviño e Roberto Rodríguez. Está Matiñán pelexando pola terceira praza. Lembramos... Xa vai por diante Tito. A Tito por diante. E ollo porque a piques de cruzar aí en exceso o vehículo. Primeira posición para Tito, final, segunda para Perfecto Calviño. Sí. Pues vaya predicción que estaba dicindo. Tito debía escoitar. Aí está o adiantamento, fíxate. Sí. Foi nada arriba, Nada arriba. Como lle abriu a porta. Abriu a porta. A Roberto Rodríguez deixou no pasar. E se antes era Perfecto Calviño primeiro, agora é Tito Rodríguez o que manda a clasificación. Aí perfecto non foi perfecto. E imos a aproveitar esta pelexa entre Roberto Rodríguez e Perfecto Calviño para falear co gañador da anterior proba con Iván Ares. Que tal? Hola. Moi boas tardes. Sí, bueno, a verdad que moi boa tarde. Moi ben, ¿no? A verdad que a final foi moi divertida, moi peleada e penso que para o público foi espectacular, así que moi ben, ¿no? A verdad que non salimos moi ben, pero aproveitamos un pequeno erro que creo que foi o único que cometeu Michael, e a verdad que este é un deporte que estamos peleando a milésima e o mínimo fallo aproveitase, ¿no? Así que moi contentos por ganar novamente en Arteixo, como sabedes é a catedral do autocross, e ganar aquí é especial. Había como dúas carreiras nunha, ¿no? Por unha parte a de Iván Ares e Michael Vilariño e por outra de Antón Muiños con Quim Chamorro. Sí, a verdad que é unha pena, ¿no? Outro compañeiro de equipo, Antón Muiños, que como sabedes está no equipo Are Racing, unha pena que non nos pudera acompañar no podio, ¿no? Pero, bueno, creo que fixe unha moi boa carreira, sobre todo facer kilómetros de cara ás probas do Nacional que venen agora en Galicia, que eso é moi importante para ele, ¿no? Pues está xogando o título nacional, así que penso que é un balance positivo de fin de semana co equipo. E agora que rallies, campeonato de España, volver a actividade, pero coa satisfacción de ter gañado na catedral. Sí, no, gañar na catedral sempre é especial, ¿no? Sobre todo como preparación para a carreira do Campeonato de España, quere decir que estamos en ritmo de ganar, así que é moi bo, ¿no? Ahora vámonos a dedicar a estas dúas probas do Nacional que veñen de autocross aquí en Carballo e en Arteixo, e a partir de aí poñeremos outra vez máis a obra nos rallies. Iván, noraboa, moita sorte e a ducharse porque vai moitísima calor aquí, Vale, moitísimas gracias a vos e darvos as gracias tamén por o impresionante seguimiento que estades a facer hoxe, que para os pilotos, para os equipos, para os patrocinadores, isto é importantísimo. Pois os pilotos son os protagonistas. Moitas gracias. Gracias. Pois imos seguir de preto, logo de despedir a Iván Ares, o gañador da proba de Carcross, con esta apaixoante final de 4x4 que xa pasa polo Ecuador da proba, comandando Tito Rodríguez, segunda posición para Perfecto Calviño. E vai ser o man a man ata o final. É que mira a cousa, xa van a doblar a un coche. É dicir, están xa a puntiño de doblar a un coche. Pois son, en vista de como foi Aí está. En vista de como foi a salida, non daba un peso por Tito. Me parece que corre moito o coche, mira verdad? ti.
xa antes na semifinal xa vimos que o coche corría moito, o coche de Tito, E nada, quedan 3 voltas, o sea, 3 voltas para o final. Meterá de presión. Sí, sí, aí está. Perfecto. No, está aí. O que pasa é que Tito antes abriu un pouquiño a porta, abriu un pouquiño a porta e colouse. E a terceira praza para Iván Mira, Formoso. Está longe. Eu penso que o vai intentar aquí. Eu de perfecto espérame calquer cousa. Sí, verdad. É tan zorro, Leva que tantas non carreiras sei, que non sei. Se vai sempre así, Que parece que non está. vai detrás dos toxos, de repente aparece un toxo que lle gusta, bum, e ala. Aí está peleando, Tamén con moita diferencia sobre os dous primeiros de Diego Matiñán. Non me fío un pelo do Cerceda, Os de Cerceda son bravos. Pois vai estar moi bonito o desenlace desta derradeira proba, desta derradeira final, a cuarta deste Campeonato de Galicia de Autocross que se disputa no circuito José Ramón Losada de Arteixo. Rodríguez, Calviño, Rodríguez, velai está a pelesa, veremos quen abre a porta, non o conseguiu, que ben lle pechou, pero a loita continúa. A ver ese doblado aí. Claro, iso tamén influye. A ver se aparta ben. Sí, nada, van a coller na subida, nada, o pasará. Segundo piloto dobrado. Sí. Vamos a ver o paso. Foise largo, foise largo. Sí. Conseguiu uno, Pois aí está ahora sí perfecto que Calviño. O mismo que lle pasou antes a Tito, claro. pasou era perfecto. Pois, non sei eu se isto non será definitivo tamén, porque O mesmo ahora erro, sí moi que curioso que os dous pilotos cometeran o mesmo erro. Sí. Vámoslo ver, pasando por liña de meta, perfecto Calviño, primeira posición, Tito Rodríguez na segunda, e veremos que pasa nesa terceira praza. Entonces Tito non leva o mismo ritmo, que antes, non sei. A mellor agora tamén igual as temperaturas empezan a xogar, non sei. Vamos verlo repetido, velai o tedes. Estamos falando que o coche de No, tamén é de motos, son bimotores. Vale. Son bimotores. O coche que debe estar pasando normal Mantiñán, por turbo con estas temperaturas. Vai na terceira posición, pero xa a moita distancia. Aí está a repetición. Claro, foise moi largo. Foise largo. Colleu a parte solta e aí o que falamos de traccionar, non? Non pode agarrar aí o vehículo. Efectivamente. Agora ese doblado tamén aí Os pilotos dobrados, aí os temos. Aquí sí que nesta final hai moita diferenza entre os dous primeiros e o resto. A capacidade de tracción é elevada. Pois xa estamos. Pois aí está, primeira posición para Perfecto Calviño. Xa tiña a pole mantigua durante toda a carreira, aínda que cun par de alternativas con Tito Rodríguez. Segunda praza para Tito Rodríguez Pérez, terceira para Diego Mantiñán Varela. Así remata esta proba, esta gran final de 4x4 no Campeonato de Galicia de Autocross de Arteixo. Se me permites, o que fixo interesante desta carreira foron os dos pilotos que lideraron, non? Porque a carreira, en canto ao número de coches, non é que fora moi atractiva, pero cando hai xente deste nivel sempre nunha carreira hai que quedarse sempre hasta o final. E a alternancia que houve. Claro, por eso, hai que quedarse sempre hasta o final. Concretamente esta categoría no que é na prova no Campeonato de España saen moitos máis coches. Sí, claro. Hai unha competencia pero impresionante. Imagínate que ahora que aparezcan 16 coches máis ou menos deste nivel, moi competitivo, que é a división, esta división no que é no Campeonato de España é moi competitivo. Cada día están apostando máis asinte por ela, non? Porque eso é unha maneira de conducir coches de moita potencia, tracción ás 4 rodas, é o máis parecido, digamos, ao que vemos punteiro por aí. Podremos velos agora o fin de semana do 4 de xulio, o que é en Carballo na prueba do Campeonato de España de Autocross, que aí foi onde se transmitiu a primeira carreira de autocross aquí en Galicia. Fora así, se fixera unha prueba do Campeonato de España, do Campeonato Galego de Autocross e outro do Campeonato de España. Sí. Entonces, en este caso, pois sí, ali aí volverán a Escudería Coruña pois vai a organizar o que é a prueba e logo despois xa en agosto que volva a ser o fin de semana do 15, creo que é. Do 15 ou do autocross, sí, sempre coincide polo 15. Campeonato de España, aquí é un auténtico espectáculo ese día, aquí é unha pasada. Aquí isto estaría Son 2 días as bancadas a tope. 2 días. Aquí ven
persoas que organizan xa o que son as súas vacacións para vir realmente o que é esta carreira. E moita xente que vende fora a correr, moita xente. É a festa do motor aquí. Arteixo en esas datas é impresionante. Estamos vendo o coche de Roberto Rodríguez Pérez, de Tito Rodríguez. Moitísimo mérito o que fixo Tito logrando poñerse por diante, pero ollo co sangue frío de Perfecto Calviño, que dixo, bueno, se el comete un erro aquí, podo aproveitalo. E así sucedeu. Os dous cometeron prácticamente o mesmo erro. Sería vos houvese posibilidades que viñesen aquí os dous e que comentaran. Intentarémolo. Non sei se vamos a ter tempo. Sí, eu creo que podemos falar, ou polo menos escoitalos o que lle din a organización, pero se aínda temos tempo, pois poderíamos conversar cos dous, con Perfecto Calviño e con Roberto Rodríguez, para que nos explicasen como se foron de longo nesa curva. Tito, que xa digo, foi un piloto que estuvo na primeira carreira de autocross que se fixo aquí en Arteixo, está na última. Pois tamén é unha cuestión de moitísimo mérito, non? Moito mérito. Pois aí estaba o cadro de honra desa final de 4x4, esa primeira posición para Perfecto Calviño Prego, a segunda para Roberto Rodríguez Pérez e a terceira a moita distancia xa a Diego Mantiñán Varela, o resto de pilotos, Esteban Pérez Iglesias, Francisco García Caridad, Luis López, Iván Formoso e Juan Fundín. Eu creo que se non os dobraron a todos prácticamente. O único que non quedou como piloto dobrado debeu ser Diego Mantiñán, que subiu. Foi Diego. Diego que fixo terceiro, foi o único que... Aunque solo sea de máquina, non? Xa non vamos a hablar de como conduce cada un. De tracción, tracción total. Pero que estábamos falando que aquí é fundamental, non? Unha boa tracción é fundamental. E parece que non me va recortando. Aí está Perfecto enseñando a súa folla. Enseñando o vehículo por de dentro. fabricación propia, é dicir, ele é o que diseña estes coches. Fixera tamén un Lancia 037 que estuvera rodando con el Carlos Sainz alá en Madrid. Sí, tamén carrocería. Se non me equivoco, era o Teo Martín. Teo Martín, sí que lle comprara. E de feito, os Jacar Cross, que son estos carcross que están aquí, o que utiliza Michael Vilariño e demais, son de fabricación propia, o sea, son de fabricación de aquí. Eu voume tomar a liberdade de poñerlle aquí o pinganillo aquí a Javier Iglesias, don Javier, é un dos responsables de todo este tinglao. Que tal, don Javier? Moi boas tardes. Bueno, pues boas tardes. Ahora mismo, pues xa empezando a entrar en baixón. Hasta ahora mantenos un pouco a adrenalina, pero ahora empezamos a entrar en baixón. A verdade que, bueno, cando rematas unha proba como esta e todo sae ben, pues bueno, é unha satisfacción moi grande, é o que nos mantén ca ilusión de seguir con outras máis, non? A verdade é que non hubo grandes incidentes, as probas transcorreron con absoluta normalidade e algunhas delas con moitísima emoción. Sí, a verdade que sí, hubo algo de revuelo nas semifinales, hubo un poquinho máis parte de traballo para nós, para os comisarios deportivos, pero as finales foron moi limpas, competidas e bueno, ao final isto é o que máis nos gusta, non? Algún accidente tamén é espectacular, pero, bueno, sempre che queda un pouco ese mal sabor de boca de que pode alguén facerse daño, que iso é o máis importante, e sobre todo, pues, bueno, sobre todo isto, ¿no? Despois, por outra parte, tamén os coches, pues, cando se rompen, pois, tamén doi un pouco, ¿no? Entonces, o que nos gusta é ver que a xente corre, que compiten, que hai adiantamentos, e que dominan as máquinas, que conducen, isto é o que nos gusta. Eu non sei se os especialistas da Televisión de Galicia queren preguntarlle algo ou simplemente queren felicitalo polo enorme traballo que fixeron esta fin de semana aquí en Arteixo. O tema de felicitalo non, porque sería... redundar. Eso, redundar. Simplemente que, bueno, que para nós, para os que nos gusta o autocross, que foi un honor que a Televisión de Galicia unha vez máis que nos dira a oportunidade de facer ver o que realmente o traballo que aquí se fixo, porque tamén hai que ser xustos que si en Carballo se fixe unha prueba do Campeonato de Galego de Autocross, unha do Campeonato de España que foi retransmitido pola Televisión de Galicia, que en Arteixo tiña que estar a Televisión de Galicia, que senón non seríamos xustos realmente o que a Peña Autocross Arteixo desde os seus inicios lle aportou o autocross en Galicia e o automobilismo en Galicia. Entón, eu estou moi contento de que estedes aquí, que bueno, que todos a carreira que salira como saiu. O tempo é unha pena que non acompañara, foi demasiado bo para o autocross, pero bueno, desde aquí, pois bueno, nada, a Peña Autocross Arteixo, o traballo que fai está aí. Eu quería que o vira todo o mundo, o sea, todo o mundo, e Ramón, que está lá arriba, que a parabólica tamén vende, pois tamén estará todo contento.
José Ramón Losada. E unha das cousas que máis gustou ou que máis comentan nas redes sociais é o comportamento entre os pilotos. Primeiro, segundo, esas apertas, eses abrazos, esa rivalidade tocándose constantemente nas curvas, nos coches, pero acaba a carreira, unha aperta, un saúdo, un abrazo moi bonito. A ver, isto somos unha familia, porque hoxe acabamos de ver aquí unha proba e ves toda a tensión que hai, todas as competicións e tal, pero dentro de 15 días, de 3 semanas, volven a estar competindo os mismos en outro circuito e tal. Non quere decir que todos se leven ben, evidentemente, porque entre tanta xente é imposible, pero en general sí que hai bon ambiente entre eles. Pode surgir un roce, salen cabreados e tal, pero ao día seguinte toman unha cerveza xuntos. Sí, ao final, normalmente o malo solo se lo eu e os meus compañeros comisarios deportivos. Moitas veces. Eles que lle meteron un minuto, que lle meteron un minuto a Esteban Serrano. Vin aí e pensei que era salida falsa. E o que manda regar tamén é malo, eh? Tamén é malo. Estuvemos metendo a Esteban polo menos entre 3 ou 4 voltas, hasta que despois eu vi o ritmo que levaba e dixen, aquí algo pasa. Fomos a preguntar, oye, pero no, foi un aviso. Un preaviso. Un preaviso por un pequeno roce aquí na primeira curva que estos son pequenos lances de carreira que hai que sancionar de alguna maneira para que non vayan a máis, pero que hai que sancionar, e nos tocanos un pouco isto, non? Ás veces tocanos castigar a alguén, outras veces non o castigas e enfadas o outro, estas cousas sí nos pasan. Pero ao final os pilotos sí que teñen en general bon ambiente entre eles, e nós tamén temos bon ambiente. A veces tamén hai algún pique entre as organizacións e tal, pero en general botámonos unha man e temos bon ambiente entre nós. Ao final o autocross é unha familia que nos vamos vendo carreira a carreira. Foi un simple cartón amarelo. Un simple cartón amarelo, sí. Sí, este tema do preaviso é efectivamente eso, un cartón amarelo do fútbol, ¿no? A acumulación de dous preavisos levaría acompañada unha penalización. O sea, dúas tarxetas amarelas levarían unha penalización, pero a primeira pasa solamente con ese aviso. Difícil que sexa mellor, pero o ano que ven máis. Bueno, seguiremos peleando, ¿no? Isto ahora mismo non estamos no mellor momento do autocross porque o país non está económicamente no mellor momento. E aquí a parte económica é moi importante, tanto da organización como dos participantes. Entonces, en ese sentido, isto pesa, estáse notando, ¿no? Sobre todo este ano. Este ano, quizá fomos aguantando un poquinho mellor as inscripcións e todo isto, pero este ano sí que estamos notando un baixón nas inscripcións. De todas formas, seguimos con 89 participantes, un nivel moi alto. O nivel de conducción e de maquinaria en Galicia é impresionante. Eu recordo con Ernesto, cando aquí empezamos a ter Arteixo os primeiros masters, os primeiros campeonatos de España, nos íbamos a Portugal a aprender, íbamos a Cataluña a aprender, eles eran para a nosa referencia e conseguimos darlle a volta á tortilla e será referencia tanto en organizacións como en pilotos como en máquinas. Entonces, o nivel en Galicia é moi importante. O que temos que seguir buscando fórmulas para seguir mantendo a participación e que os aficionados poidan acceder, ven a través das organizacións a disfrutar como nos facemos, ou que accedan como pilotos, que sea accesible ter un coche e poder competir. Javier Iglesias, moitas grazas, enhoraboa polo traballo. Gracias a vos, porque é un dos temas o que decía un pouco Ernesto, o agradecimento que temos a Televisión Galicia por levar a todo o mundo o noso deporte, pero para min quero agradecervos que enseñarades como traballa a nosa xente, que é un dos temas que máis orgullosos estamos. Hoxe había aquí máis de 80 personas traballando, coordinadas e con todo o nivel que vestes, entonces que vexades como traballan a nosa xente moi xoven, moita dela, para min é un orgullo e dou vos as gracias por eso. Moitas grazas, encantados, imos darlle as grazas tamén a Jesús Pereira. Jesús, unha última reflexión para despedir, mentres vemos a imaxe aí de perfecto. A reflexión a que te están contando os verdadeiros profesionais de todo isto, ¿no? O esforzo que ha feito a Televisión de Galicia para poder estar aquí, para que isto se vexa, o traballo que fai a Peña Autocross de Arteixo para manter isto, en fin, o automobilismo é un deporte vivo e que move a bastante máis xente da que moita xente se cree, non? Ojalá que isto perdure por moito tempo e nada, daros as gracias por poder vivir as carreiras desde esta parte tamén, que tamén é unha maneira interesante de vivilas, non? Grazas a ti, Jesús Pereira, e unha última palabra para Ernesto Rumbo. Ernesto, vesoche emocionado porque cando pasa pola túa mente o nome de José Ramón Losada, eu creo que se pon a pel de pita un pouco, non? Vamos a ver, é que se pensas aquela primeira carreira que un día decidimos facer unha carreira aquí en Arteixo, no circuito das Figueiras, e nos xuntamos o grupo de amigos de Escudería Coruña para organizar ca xente de Arteixo con Barrós, como conocemos aquí nós. Empezamos así un pouco con Milton, Tito Rodríguez, Sabanido, toda esta xente, e eso foi un pouco a semente de todo isto. E como ben dicía ahora Javier, que ao final vais enganchado con outra serie de xente
bueno, estar e ver todo isto, pois claro que se me acorda Ramón que foi unha peza importante de todo isto. Agradecervos, non teño palabras. Aquí estamos. Pois neste caso, con esa fermosa imaxe do circuito José Ramón Losada de Arteixo, poñémolo punto e final, non temos tempo para máis, temos que despedir esta conexión. Grazas por nos acompañar, remataron as 4 finais, a última con vitoria de Perfecto Calviño. Ata unha próxima ocasión, un saúdo desde Arteixo, moi boas tardes.